nosos parentes paleolíticos. Viaxamos no tempo ao paleolítico, hai 4,4 millóns de anos, para explicar a dieta paleolítica. Os primeiros habitantes da Terra non se complicaban nada a vida. Eles eran recolectores e comían vegetais, como froitos, brotes, etc. Máis adiante, uns 2,6 millóns de anos, xa eran cazadores. Uns exemplos de homínidos que xa cazaban son Homo erectus, Neandertal e Sapiens. Resulta curioso que co sangue facían verdadeiras obras de arte e principalmente expresaban técnicas de caza. Ademais, o lume foi un gran descubrimento. Comenzaron a utilizar hai 500.000 anos. O lume descubriu-no Homo erectus, que viviu hai 1,8 millóns de anos. Este descubrimento de cor laranxa elimina os tóxicos dos alimentos. Cando se cociña, a comida disínse máis perfume, xa que está máis branda e saborosa. Había alimentos que non se cociñan porque non existían. Por exemplo, os doces, os lácteos e os cereais. Vaya parvada! Os vegetais foron moi importantes nesta dieta, porque eran a base. Seguindo coa dieta, a natalidade está moi de moda, incluso entre os famosos como Novak Djokovic ou Mike Tyson. Unha curiosidade, ainda que pareza que non, xa cocían alimentos dentro das tripas dos animais que cazaban. Agora tamén se fala. Non sabíades que os chorizos son tripas de animais cheas de carne? Falando de órganos, o cerebro era moi pequeno. Ao comer carne co tempo foi aumentado. En cambio, o intestino era enorme, porque a digestión era moi difícil. Tal como vimos, este tipo de alimentación foi moi variada e moi importante para chegar onde estamos agora. E tamén é moi famosa nestes tempos. Esta é a paleodieta. Esperamos que este vídeo vos serve.